Moi E ben, o un sol. Número 3, quen hai aquí? O Un peixe. peixe. A lúa. Unha A lúa. E quen máis? E Un sol, moi ben. Número 4, quen hai aquí? Está dando un pinche carneiro. Nací na Costa da Morte, unha vila mariñeira onde se falaba galego. Nos chamamos Pesco, que é un galego así un pouco especial, non o galego dos libros, pero eu non falaba ese idioma, porque a miña familia pois sempre falou castelán. Pero, bueno, a mí non me quedou outra que aprender o galego dos libros, o galego que nos enseñaban na escola, pero era un galego moi co que non te sentías identificado en absoluto, non? Entonces, a conclusión foi, bueno, pois, se esto é galego, pois que quede para a clase e xa está. Pero naquela etapa eu tive moita sorte porque estaba Son Goku e o Xabarín Club na tele, que enganchaban a nenos, a non tan nenos, e a xente de 30 e de 40 anos tamén. E ese galego sí que era diferente, era un galego normativo tamén, era un galego que servía moderno, diferente, único. E creo que, bueno, pois, a partir de aí, o galego xa formou un pouco parte da miña vida, pero pois non usando no día a día, porque pois cando aprendes, cando a túa lingua materna, a túa lingua vehicular, pois é neste caso castelán, pois sempre continúa aí, non? E sempre pensas desa maneira e tal. E, bueno, pouco a pouco, a base de estar con outros galegofalantes, de ter amigos que si falaban o galego, e familiares e tal, pois o vas usando cando outro o fala, non? Eu, cando verdadeiramente me din conta da repercusión real do galego e da importancia do galego, foi cando empecé a traballar para unha empresa de Dinamarca. Pois, algo que nunca pensei, pois ocorreu, non? Que era o feito de que si tiñas que traballar con América Latina, pois había dúas cousas que precisabas sí ou sí, non? Unha era falar castelán e outra era falar ou portugués ou algo que de alguna maneira te facera entenderte cun portugués. Problema que tiñan moitos españois, pero que sobre todo tiñan o resto de europeos, non? Entonces, así da nada, non? Un se dá conta de que, sendo galego, cousas do destino, pois eres o único de Europa que ten as dúas cousas. Que pode falar galego e pode falar portugués, máis alá das diferencias idiomáticas que as hai e do acento, pero cun pequeno esforzo, pois é sinxelo, non? Tendo eso en inglés, pois as portas de repente se abrían, non? Un de repente ve un mundo que non che contan en ningún lado, claro. En ningún lado nas escolas ou a xente que te coñece, etc. Nunca te falan do galego como algo útil, como algo non só útil, senón que como un elemento diferenciador, non? A nivel laboral, como un elemento que te vai enriquecer moitísimo e que te vai dar unha serie de recursos que ninguén máis pode ter. Houve aí como un clic, non? Na cabeza de caramba, si os meus fillos teñen isto. Pois o meu entorno familiar ninguén falaba galego, nunca, ninguén. Nin familia paterna, nin familia materna, nin na casa, nin avós, ninguén, nunca. O meu contacto co galego eran as clases, no colexio, logo no instituto, e aí é onde se quedaba, dentro das aulas. O que era na miña vida personal non o usaba. Non queremos que isto pase cos nosos fillos, non quero que pase o mesmo ca min. Teño a sensación de que se eu tivera escoitado galego dende nena na casa, sairíame de forma natural, e o castelán o vas ter igual, porque a televisión está en castelán, os medios de comunicación, sobre todo cando era nena, agora se cadra hai máis recursos, non? As cantigas, as cancións, os contos. Todo o castelán non o vas perder nunca. Entón, se o galego non estás recibindo dende neno, non creo que saia de forma natural. E nos queríamos darlle eso a eles. Entonces, bueno, a decisión foi basicamente os nenos. Queríamos que de alguna maneira eles tiveran o galego como lingua materna, como lingua nai, e creceran con el. Eu estaba embarazada e fun a matrona, e o día que tiña cita foi o día que entregaron os panfletos de apego, e eu vin e dixen, pois mira, nos que estamos pensando, pois que mellor maneira de que nos informen e, bueno, axudarnos un pouquiño, non?
E sempre nos faltaba decidir a partir de que día empezamos. O fala, sí, vamos facer, pero hai que dar o paso, non? E o paso foi apego. Foi chegar, entramos pola porta e dixemos, bueno, obviamente, temos que ter esta conversación en galego, non? Pois, en canto saíamos da porta, a partir de agora galego, sempre. Falar galego entre nós, pois foi moi incómodo. E non estábamos acostumbrados, nos sentíamos moi cómodos desde o principio, creo que sempre nos sentimos cómodos, pero en castelán. Eu me lembro eso dos 3 primeiros días, que foi case ridículo, non? Por costumbre tirabas a volver a castelán, pois teníamos que ir a tirar nas orellas, non? A ver, que estás, temos que facelo. Pero eu creo que non durou moito tampouco esa etapa de incomodidade. Non durou moito. A mí, polo menos, me sorprendeu que durara tan pouco. Pensei que iba a tardar, pois, eu que sei, un ano, non sei. Pero eu creo que unha semana, menos de unha semana, xa saía con bastante naturalidade. A nosa situación era moi parecida, nas nosas familias non se falaba galego, se cadra ele utilizaba un pouco máis que a min, pero os dous, cando pensamos en ter fillos e me quedei embarazada, tiñamos esa inquedanza, non? De se cadra hai que dar o paso, que nós non tivemos que foi telo na casa, eles o necesitan, entón creo que foi por aí cando empezou un pouco a nacer a idea. En certo momento da vida é importante ter símbolos, é importante explicarse un mesmo, explicar aos demais por que se fan as cousas e que motivo teñen, non? Para nós, máis que o material ou a caixa, é o símbolo, non? É importante ter ese símbolo, non? É importante poder contarlle eu aos meus nenos cando sexen maiores, cando sexen adultos, non? Cando teñen a miña edad e se vexen na mesma situación, pois ensinarles o álbume de apego, non? Feito en galego, e contarlle unha historia, non? É un motivo para contarles unha historia, un motivo para darlles unha razón, un porqué, non? Esta caixa ou esta iniciativa, esta campaña, non só a caixa, porque son os eventos, son as foliadas que se fan, os contacontos que veñen ás veces, son máis e máis motivos, máis e máis historias, vivencias que van axudando a montar ese castelo que é a vida dunha persoa e a vida dunha familia. A nosa familia, dende logo, agradece un montón. Eu non sei que repercusión ten a outros niveles, ou no país, ou para o resto da xente, pero, dende logo, a nós, cambiounos a vida moito.